Seguimos adiante, máis actualidade, máis entrevistas, máis conversas. Imos a recibir agora, recén chegado dende Rianxo, pois o seu alcalde, Julián Bustelo. Moi bo día, benvido de novo a este estudio. Que tal, bos días? Como está a mañá por Rianxo? Mañá tamén así medio inestable, chuvia... Bueno, un pouco de chuvia e tormenta tamén. E fresco que... Bueno, estamos en aviso amarelo, sí, tamén nesa zona, non? Hai aviso amarelo por tormentas e tamén por choiva acumulada. Realmente espero que se cumpran as expectativas e que tanto hoxe como o resto da semana pois que veña esa chuvia anunciada que tanta falta fai. Pois a verdade é que sí. Bueno, como remata... Xa está pasando o verán, xa pasou o verán para moitos, xa estamos coa cabeza metidos no novo curso. Dou tempo á desconexión, alcalde, a ter algo de verán, estrictamente verán, sole praia ou non sei. Bueno, inténtase, non? Inténtase, en todo caso, pasar un pouco máis de tempo ca familia, particularmente durante este mes de agosto. Eu tamén o intentei, pero, bueno, é complexo desconectar cando hai tantas cousas encima da mesa e cando, ademais, pois, tamén no verán que hai situacións potencialmente perigosas, non? Pois o que ten que ver ca auga, o que ten que ver cos incendios, o que ten que ver cunha serie de temas que están de actualidade e que, bueno, costa desconectar do día a día con todo isto. Anda onde chegou o tema da auga? Houbo algún tipo de situación límite, preocupación máxima? Preocupación máxima total, sí, pero en todo caso nos chegamos ata recentemente, non? A Xunta decretou a prealerta tamén no noso Consello, nos abastesémonos prácticamente todo o ano con medios propios, tivemos que recurrir xa a auga que ven do río Ulla, e tuvemos que non obrigar aos veciños a tomar ningún tipo de restriccións, pero nós sí que tomamos algunhas medidas que teñen que ver con reducción de baldeos, reducción de regos, etcétera, non? E preocupados, ademais, sobre todo polo que poidera pasar. Esperemos que este cambio de tendencia pois que se consolide e que empece a cambiar un pouquiño todo isto, porque se ven, como eu comentaba, na rede municipal non houve moitos problemas, sí que houve moitos problemas, está habendo moitos problemas entre idas veciñais e, bueno, pois esperemos que rápido cambie a situación. Incendios? Incendios tamén tuvemos este ano boa sorte, igual que os anos anteriores. Tivemos algún pequeno conato, pero que se puido controlar moi rapidamente pola rápida intervención dos medios de extinción. Teremos en marcha ainda durante as próximas semanas un dispositivo especial de vigilancia con policía local estando presente en pistas forestais, en determinados puntos dos que hai un bo control do noso espacio forestal. Manteremos ese dispositivo máis adiante, que o que busca precisamente pois é isto, no? Que cando se hai un pequeno conato ter a capacidade de identificalo rápido e que os medios de extinción poidan actuar e que non vai a máis, que o que vemos é que cando van a máis, pois despois actuar resulta francamente complexo. Ahora falamos de outros asuntos, pero estamos en tempo de verán, pode ser o verán, aínda que todo o ano tamén, pero un bo momento escaparse a Rianxo, dende Santiago, dende outros moitos lugares de Galicia e demais. Como está indo? Como foi esta tempada de verán? Se hai algún balance que xa se pode facer de chegada de visitantes, de turistas? Bueno, en todo caso, o balance que se pode facer, ou que eu podo facer, deriva da experiencia. Non teño datos neste momento para poder compartilos, pero, bueno, este ano que notamos foi unha presión importante, unha presión turística importante, particularmente na primeira quincena de agosto, así como agora xa nestes días, pois vemos que a cousa se tranquiliza. Durante esa primeira quincena de agosto recibimos moitos visitantes ademais do mercado internacional, que normalmente sempre o mercado nacional era o protagonista, seguro que tamén o é, pero en todo caso sí que se percibeu unha maior afluencia de persoas do estranxeiro. E, como dixo, pois moita afluencia. Eu creo que moita máis que en anos pasados, e notámolo na xente que hai na rúa, notámolo nas aglomeracións que se deron en determinados eventos, notámolo tamén cunha presión importante no que ten que ver cos estacionamentos, etcétera, non? Por tanto, como dixo, non teño ainda os datos neste momento, pero sí que notamos unha... A percepción, non? Do alcalde que foi... Do alcalde e dos veciños, además, que así que non lo transmite tamén, non? Notamos moita afluencia de xente, o cal, a pesar, como dixo, non, desas dificultades que puntualmente se poden xerar,
o tema de estacionamentos, tema de recollida de basura, tema incluso do consumo de auga tamén, que tamén se incrementa por este motivo. Eu disfruto de ver a vila, o pobo cheo de xente, de que a xente teña Rianxo como unha referencia para nos visitar, e justame que haxa o ambiente que hai durante estes días, e sobre todo contrastando co longo inverno que moitas veces temos, non? Por tanto, benvido sea todo ese ambiente, sempre que non altere, por suposto, nin a convivencia, na tranquilidade dos vecinos. De momento non existe. De momento non existe. Están vendo a xente que nos ve no vídeo podcast unha noticia que colgábamos pois nestes días e que dá continuidade a ese anuncio do paseo de Tanxil, de buscarlle xeito e demás. Vou ler o titular. A familia Cortizo pecha a polémica sobre o paseo de Tanxil e destaca a implicación do Concello de Rianxo. Afortunadamente, pois unha noticia que se leu, unha noticia que fala de polémica. Alcalde, que ocurriu? Por que a familia Cortizo, que é moi escueta moitas veces a hora de pronunciarse, pero neste caso sí que quixo pronunciarse a través dun membro da súa familia e deixar claro esa colaboración. Que ocurriu con este tema? Bueno, realmente é unha pena, non? Que teñamos que falar disto, o que é o importante, o que é a noticia, é que Tanxil está volvendo a ser o que era, e ainda queda además moitos pasos para dar nese sentido, pero está volvendo a ser o que era e seguiremos traballando para que recupere todo o seu esplendor. O que pasa que, como pasa sempre, non? Falámolo en moitas outras das ocasións nas que estive neste estudio, sempre hai quen dedica o seu día a día ou parte da súa vida a tratar de facer dano, a tratar de xerar conflito onde non hai conflito, non? Ata tal punto no que efectivamente, pois, neste caso a familia Cortizo pois xera esa sorpresa ver certas reaccións e entenden que teñen que sair ao paso pois tamén un pouco neso. En todo caso, como dixo, isto é a anécdota e además toda esta xente que ten esa intención de facer mal, de facer dano, pois tampouco non merece moita máis atención. A boa noticia é que o paseo de Tanxil pouco a pouco vai recuperando o que era. Cabe recordar que a principios do presente siglo pois, esa zona quedou absolutamente inutilizada, primeiro por un derribo de parte do Cantil que desfixo a posibilidade de transitar por aí. Dispois, ademais, tamén a retirada da escultura da Virxe de Guadalupe da Sorei, tamén as obras que se levaron a cabo na praia que ocultaron por completo o dique ali existente, e, por tanto, o que se está facendo é ir dando pasos para reverter todo isto. Primeiro, pois, o que ten que ver co paseo e con recuperar esa zona do Cantil que no seu día se veo abaixo. Inmediatamente despois, o que faremos, e ademais vai ser, dixo aquí, e non será nas próximas horas, o que vamos facer o día 5 de setembro vai ser colocar a Virxe de Guadalupe no seu sitio, onde sempre tiña que estar, despois de que durante os últimos meses se fixeran importantes traballos de restauración desa escultura, que estaba francamente moi danada. Pois o día 5 de setembro colocarémola ali no Cantil de Tanxil, e estamos xa facendo o traballo e continuaremos nos próximos meses para recuperar tamén o dique histórico de Tanxil, para renaturalizar aquela zona, para que volva a ter auga, para que volva a ser un dique con auga para o disfrute dos veciños e das persoas que nos visitan tamén todos os anos. En definitiva, o que pretendemos é recuperar o esplendor de Tanxil, como dixo, porque, ademais de ser unha serie de elementos históricos e patrimoniais, ademais de ser unha praia fantástica e agora tamén pois, un paseo francamente fermoso cos miradores espectaculares, é algo máis que todo iso, é unha referencia de Rianxo, forma parte da idiosincrasia do pobo de Rianxo, e calquera persoa ten asociada a esa zona recordos moi fermosos, por tanto merece todo o noso esforzo, e aí está. Que estaba agora sobre a marcha intentando buscar o post que fixemos no noso muro de Facebook, tamén no Instagram, pero no muro de Facebook, os comentarios desta nova que foi aplaudidísima e que lle daban os parabéns ao alcalde. Algún incrédulo decía, bueno, non é doado, pero o que está comentando agora mesmo o alcalde sí que é un sentir de que facía falta esta recuperación. Sí, e efectivamente non é doado, non? Non é doado para nada, pero en todo caso, si alguén se pregunta, fai
xa non direi uns anos, senón uns meses, si esa parte do paseo de Tanxil se iba a recuperar, pois diría que absolutamente non. Se alguén pensara fai uns meses que a escultura da Sorei, da Virxe de Guadalupe, que iba a volver a estar onde moita xente a recorda, pois estou convencido de que dirían que baixo ningún concepto eso sería posible. Por tanto, seguramente agora tamén hai moita xente que di que é complicado ou incluso imposible pois facer esa recuperación do dique. Comparto con eles que é complicado, pero estou convencido de que vamos a conseguir nos próximos meses. Teño ese post para que a xente que está vendo o vídeo podcast, anunciamos que Julián Bustelo aposta por recuperar o dique de Tanxil. Se o consigues eso, para min serías un héroe, recuperar toda a miña adolescencia di Fini. Aplausos da José Lesende, María Romero tamén dá aplausos, Mañola Piñero tamén dá aplausos, e no Instagram tamén moitísimos parabéns. Quería... que bonito tamén, non? Que se fagan este tipo de actuacións onde hai unanimidade, por decirlo de algún xeito, non? Sí, como digo, non é unha infraestructura calquera, non é tampouco un elemento do patrimonio cultural calquera, é un elemento ao que todos os rianxeiros e rianxeiras teñen asociado algún recordo da súa infancia. Coa Virxe de Guadalupe ali dende o 5 de setembro. Coa Virxe de Guadalupe ali presidindo a praia a partir do 5 de setembro, para que ademais a semana seguinte, semana das festas, como é costume, vayan os barcos a saudar a Virxe e este ali xa a nosa Virxe de Guadalupe da Sorei para recibilos. Están aí as festas, por certo. Do 11 ao 17. Sí, do 11 ao 18. 18, eso. De venres a venres, o venres 11 de setembro comezarán as festas e rematarán o venres seguinte, como é costume, 8 noites de verbena, de orquestas e ademais 7 días cheos de actividades para todos os públicos e para que nos queira visitar, pois que conoce Rianxo, que disfrute do noso presente e do noso pasado. No menos importante, as festas da Guadalupe, tradición, nos que vivimos con este medio de comunicación parte destas festas, o feirón, bueno, en fin, toda a singularidade que ten cada un dos días, Sí, son, bueno, verdadeiramente unhas festas que marcan o calendario rianxeiro, moita xente, bueno, toda canto pode, non? Pois incluso aparta parte das súas vacacións para poder disfrutar ao completo destas festas, na que se paraliza un pouquiño o noso municipio e efectivamente pois son días de festa de verbena, pero son días tamén con actos ao longo da semana moi emotivos, algúns deles e que recordan tamén esa nosa idiosincrasia, ese noso pasado, como antes estábamos falando, non? Hoxe por hoxe pois tamén prácticamente ese día do feirón do que falas, cantando todos xuntos ese pájaro pinto ali na Ribeira, pois xa é prácticamente un momento emotivo, que non se pode esquecer das festas e efectivamente pois pon os pelos de punta, por tanto, bueno, pois unha semana moi especial e que esperemos que disfrutar. A vivilas con sentidiño, como sempre, como son todas as festas, ou deberían ser todas as festas. Tamén hai poucos días, aproveitando a súa conexión nas redes cos veciños, veciñas e con todo o mundo en xeral, anunciaba unha potente inversión. A xa anunciada aquí hai tempo. 1 millón, que agora que se suma outro medio millón. Destino desa inversión, alcalde, recente anunciada. Bueno, esta mesma semana pasada licitábamos estas 3 obras en total, pero 2 máis importantes que superan ese medio millón de euros. Por un lado, a posta en valor do entorno do Orre do Araño, unha zona que está moi deteriorada, que dificulta o seu uso por parte dos veciños e das moitas persoas que nos visitan todos os anos, que visitan ese enclave, e, por tanto, esta actuación que facemos coa colaboración, ademais, da Xunta de Galicia, poderemos rehabilitar un pouco toda esa zona, renovar o firme dos accesos, mellorar a sinalización, etc. Por outro lado, outra das actuacións tamén que licitamos a semana pasada e que tamén estará en marcha próximamente, suma, xunto con esta anterior, eses medio millón de euros, que a súa vez se suma a ese millón que ao longo do curso político pasado puxemos en marcha, ven licitando, ven executando distintas obras. Un volume de investimento que vai sendo moi potente durante toda a legislatura e que ademais vai seguir sendo no próximo curso, non? Ademais destas obras que inmediatamente estarán en marcha dunha maneira ou doutra, tamén xa nos próxima semana licitaremos tamén
a renovación de parte do firme do paseo marítimo, a metade aproximadamente do firme que queda por cambiar. Estamos falando tamén pois, de máis de 200.000 euros. Despois desa, pois, licitaremos tamén as obras que xa aprobamos no pose deste ano e que teñen que ver con ampliacións das redes de abastecemento de auga, tanto cara a zona do Araño como cara a zona de Tarajoña. En definitiva, un continuo goteo de obras do que vimos falando dende o começo da legislatura e que vai sumando pois, un volume de investimento moi elevado de millón e pico de euros por ano. Ímonos pasar uns minutos porque outro dos temas que sí que quero poñer en valor e que tamén a xente do videopodcast o está vendo foi ese momento de apretón de mans previa firma de colaboración para tan necesaria e tan reivindicada por vostede residencia en Rianxo. Isto é un paso máis, isto é unha colaboración entre administracións, polo que vexo, Deputación da Coruña e Concello de Rianxo. Sí, señor. Outro proxecto que está en marcha, un proxecto que ten moitas fases, dende que se anunciou nun primeiro momento hasta o momento actual, pois houve moito traballo administrativo para ir poñendo a disposición da Diputación todo aquilo que Antón nos demandaba e tamén para a Diputación poder facer os traballos de definición dese proxecto que axiña se licitará. Por tanto, moito traballo administrativo que xa vai collendo forma e axiña estou convencido que veremos xa as máquinas traballar ali en Rianxiño para esta nova residencia. Unha infraestructura efectivamente moi demandada non só no noso Consello, senón no conxunto da comarca pola escasez deste tipo de servicios e, por tanto, unha fantástica noticia e, ademais, afortunados e agradecidos á Deputación de que puxera o foco en Rianxo para levála a cabo. E, ademais, vimos de dar este novo paso, esta asignatura do convenio para xa licitar o proxecto da residencia, pero moi próximamente, nas próximas semanas, tamén teremos novidades importantes no que ten que ver con outra infraestructura tamén moi demandada por nós e que, ademais, atende tamén a unha problemática semellante, que é o centro de día de Rianxo. Fai moitos anos adquiriuse xa o paso de Rianxiño para esa finalidade, pero o certo é que a iso nos está dedicando. Xa dende o principio da legislatura fomos traballando en definir o proxecto de rehabilitación desta infraestructura para que pudera acoller este centro de día e a Deputación da Coruña comprometeuse a financiar esta importante actuación e, por tanto, como dixo, nas próximas semanas teremos novidades sobre isto para tamén poder licitar o proxecto e que a maior brevedade posible teñamos ese centro de día operativo. Tamén importantísimo, comentaremoslo nas nosas redes, na nosa página web, na outra seguinte conversa, e vémonos do 11 ao 18 de setembro na Guadalupe, en Rianxo, unhas festas que pagan ben a pena disfrutalas en primeira persoa. Que vaya ben, alcalde, graciñas por vir. Moitas grazas. Julián Bustelo, hoxe con nos, alcalde de Rianxo.